atraco de Audaza. Curiosamente, neste momento Globalia e o Fondo Corsario
van ofertas de compra valorando total de itinere, Audasa supón más o menos o 50% do beneficio de itinere. E o valoran uns en 1.200 e outros o 1.300 millóns. O cal dá un valor para Audasa, para os que compran, de 600 millóns. Isto supón o 15% do que Fomento di que vale. Por que non o compra o Estado por este precio? Así saímos todos beneficiados. Fai 9 meses, na última concentración que fixemos neste mesmo lugar, decíamos, só a movilización conseguiu este compromiso de eliminar a peaxe entre Ram de Vigo. Pero hai que estar vigilantes para que este anuncio non quede noutro compromiso incumplido. Que razón tiñamos ao sospechar dos gobernantes? Como quedou claro na reunión que tivemos o pasado xoves, ca subdelegada do goberno, os responsables de Estradas de Pontevedra, realmente se trata de outro compromiso incumplido, agravada, ademais, por a falta de compromiso do novo goberno, que din que non había nada feito, e que comenzan agora con novos informes de Audasa Fomento. O curioso é que os responsables de Fomento son exactamente os mesmos. Por lo tanto, entendemos que son excusas para demorar e conseguir máis cartos para Audasa. Realmente, só é un problema de vontade política. Ademais da peaxe da autoestrada, a autoestrada será ruído. Ainda non puseron nin un só metro de pantallas acústicas. E iso recoñecendo que é o tramo máis ruidoso de toda España. Contamina o aire que respiramos. Non só polo denso tráfico da fenómeno, senón tamén polo tráfico pesado que pasa polos centros urbanos de Teis e de Chapela. Polo gran impacto da visual que xera, polos altos muros de formigón. Todo o entorno da autoestrada está deshumanizado. Divide as parroquias en dous, dificultando moito a comunicación entre os barrios que quedan a ambos lados da autoestrada. Por que temos que soportar unha infraestructura que divide e secciona as nosas parroquias e non podemos ter varias saídas e entradas para poder utilizarla mellor? Queremos que se converta en tramo urbano e se fagan entradas e saídas en París. Se vimos de Bonzas de Portugal, de Madrid, de Bayona ou de Tui, por que non podemos salir de Torres de Padín e temos que ir a Bos Aires a saturar a saída da autoestrada en Teis? Por que os camións teñen que pasar pola avenida de Vigo pola avenida Redondela, tendo a posibilidade de facer desentradas e salidas a P9, xusto ao lado das zonas industriais de Teis e de Chapela? Tamén poden facerla na Ponte de Fraga e en Rande. É esencial para que os cidadáns gañemos en saúde e comodidade e non ter que ir pola mesma rúa xusto ao lado de rúas polas que circulan centos de camións ao día. Tamén sería bo para a competitividade das empresas da zona. Sen embargo, o Estado e as demais administracións prefiren que sigan gañando os intereses dunha soa empresa, Audasa, frente aos intereses dos cidadáns e das demais empresas. Tampouco podemos permitir que non se disminuya o gran impacto visual e paisaxístico dos muros de formigón. Nos arrededores destes muros infernais teñen que facer zonas asardinadas e zonas verdes que compensen tanta contaminación atmosférica. Temos o Instituto Secundario, o Centro de Saúde, o Grecia, o Cementerio, o Parque dos Nenos e o Parque dos Nenos pegados á autoestrada, polo que temos que exixir pantallas vexetais que filtren os gases desta gran cheminea invisible que é a P9. E pantallas acústicas onde non sexan posibles vexetais. Cando fan un proxecto de ampliación, nin siquiera pensan en que un colexio queda a un metro da autoestrada, en que teñen que repoñer o que destroza, nin en corrixir os defectos dos ruídos. Fai 9 meses inauguraron a ampliación. Aínda estamos agordando pola famosa adenda que aporte cartos para facer estas cousas tan básicas. Agravado con que o alcalde de Redondela deu por concluídas as comisións de seguimento das obras da autoestrada ca inauguración. Voltamos a solicitar ao señor Vaz a convocatoria inmediata desta comisión. Non se pode eliminar unha comisión de seguimento das obras cando as obras aínda non están feitas. Outra mostra da pouca sensibilidade que tiveron con nós é que cando é o que hai debaixo das raquetas de Torres de Padín. Está o río Fugariño.
y durante la construcción derrubáronse los grandes muiños y no tuvieron ninguna decencia de restaurar lo único que quedó en pie. Este muiño tiene un impresionante acueducto, por lo que es una muestra importante de nuestro patrimonio etnográfico y deberíamos exigir que se conserve. Entre esta ubicación y las cuatro pontes, también... Perdón. vamos a ver. Entre esta ubicación, las cuatro pontes, también hay una zona natural que está chea de lixo y maleza. Xa que tenemos que sufrir los presuicios de AP9 y de otras infraestructuras que nos seccionan los barrios en cachos, por lo menos deberían compensarnos haciendo un vial de unión entre Pousadouras y cuatro pontes. Esta será una promesa de cuando se construir a autoestrada. E otro peonil a Carón do Río, recuperando un lugar estratégico tanto para Teis como para Chapela. O que pasa é que pasa a ampliación da ponte de Trasmañón. También está pendiente de adentro. Vivimos en barrios de ruas estreitas, azotados por lo feísmo y castigados por numerosas infraestructuras viarias que nos atravesan por todos lados. Debemos juntarnos y exigir compensaciones y mejoras de nuestro entorno para que tengamos calidad de vida y nos dejen vivir con dignidad. Esta autoestrada no puede seguir siendo un muro divisorio. Tiene que tener entradas y salidas para que podamos usarlas gratuitamente. Los que más sufrimos y todas las zonas que bordean a P9 tienen que ser zonas verdes asardinadas para dignificar nuestros barrios, como era el caso de Coruña, Santiago y todas las ciudades en las que se ten respeto por los ciudadanos. Basta ya de que nos consideren una favela. Lo que tenemos que tener claro es que el único seito de que los políticos hagan las cosas de seito sensato es a movilización. Y tenemos que aprender de nuestros mayores, que nos están dando un claro ejemplo de las movilizaciones de los pensionistas. Fai só 9 meses, a mayoría de partidos políticos mayoritarios y a élite empresarial, utilizando economistas, tertulianos que opinan y saben de todo, y sobre todo los medios de comunicación, decían únicamente, unánimemente, que las pensiones públicas eran insostibles y había que rebaixarlas al máximo. Enfrente, únicamente los pensionistas movilizados derrotaron a todo este poder. Y ahora, esos mismos partidos llegaron a un acuerdo en el Pacto de Toledo para dotar a subidas a IPC real, que es precisamente lo que pedían los pensionistas y que decían que era imposible. Como vedes, o imposible con movilización tórnase factible y casi doado. Se después de esta manifestación o nuevo gobierno no ofrece compromisos a nuestras reivindicaciones, tenemos que continuar con todo tipo de acciones hasta conseguirlo. Contrapearse, movilización. Antes de rematar, también queremos dirigirvos unas palabras desde a Asociación de Vecinos de Teis, agradecervos a vosa presencia na tarde de hoxe, porque como apuntaba Martial, conseguir a liberación da peaxe no trame a Rando Vigo, a conversión en tramo urbano a P9 desde Padín, que foi desde o partido a movilización, ou medidas contra a contaminación acústica, só vai ser posible a través da movilización. E hoxe aquí non é o fin, temos moi claro, reunirémonos nos vindeiros días ambas entidades para valorar un novo calendario de movilizacións ata conseguir os objetivos que nos trouxeron na tarde de hoxe. É curioso, como apuntaba Marcial, que no mes de xaneiro estábamos aquí, un sábado tamén, anunciando que había un compromiso do ministro de Fomento de liberar a peaxe no mes de xullo. Ben, pasou o mes de xullo, houve un cambio de goberno e a peaxe siga aí. O goberno de Mariano Rajoy, unha vez máis, enganounos. Enganou os veciños de Teis, enganou os veciños de Chapela, enganou os veciños de Vigo con un anuncio que non cumpriu, algo non extrañable nun goberno dese tipo. Pero ben, estamos cun goberno diferente, sei que é diferente, e todo segue exactamente igual.
Por lo tanto, o que queremos é que haxa vontade política. Porque vai haber vontade política para que antes de que finalice este ano vai haber unha nova suba das peaxes. Vai haber unha nova suba das peaxes, a segunda en este ano. Porén, non hai tanta celeridade para eliminar un tramo que levamos padecendo desde a súa inauguración e que permitiría mellorar a mobilidade na cidade de Vigo e na súa bisbarra. Por que se cede a presión da Audasa, os intereses económicos de Audasa, e non se entende ou non se apoia a reivindicacións veciñais? Está por riba os intereses da Audasa que os da maioría social. A Audasa en 2017 gañou máis de 40 millóns de euros a través das peaxes. E que é o que cede a Audasa? A Audasa terá que facer o que lle digo o goberno, porque que ten que legislar é o goberno do Estado, que terá que dunha vez tomar a decisión política, que é unha decisión política, de eliminar esta peaxe. E unido a eliminación desa peaxe, ten que ir, por iso insistimos continuamente, a conversión en tramo urbano a Penove. Non é un capricho. Queremos que a autoestrada se integre no Enteixa, en Chapela, con entradas e saídas en Padín, claro, en Padín, en Buenos Aires, ou aquelas que se sean necesarias. E, por último, un tema non menor, importantísimo, como é a contaminación acústica. Como é posible que desde Rande até Vigo non haxa un só metro de pantalla acústica, que non hai vivendas que están a escasos metros, que todos os días teñen que padecer altos niveis de contaminación acústica de decibelios todos os días, os 365 días do ano? Eu fago unha pregunta, porque logo da reunión do pasado mércores en Pontevedra, coa subdelegada do goberno e cos técnicos do Ministerio de Fomento, que non teñen avanzado nada, nin na liberalización da peaxe, nin estudos de mobilidade para buscar entradas e saídas na P9. Que están agardando? Que queren? Que nos mobilicemos? Pois aquí estaremos. Eu fago unha pregunta. O Ministerio de Fomento sabe onde está Teis no mapa? Sabe onde está Chapela? Sabe onde está Vigo? ¿Sabe dónde está Galiza? ¡No lo saben! ¡Si no estarían actuados ya! ¡No lo saben! Estamos hartos de abusos, los abusos de Audasa y los gobiernos del Estado. Pero quedad tranquilos porque vamos a continuar, aunque queden tranquilos ellos. Esto, como lo apuntaba antes, no va a ser la última movilización. O camino es la movilización hasta que consigamos la eliminación de la clase. Gracias. Queremos agradecer asistencia, sobre todo dos veciños, que é o máis importante de todo, a movilización dos veciños. Tamén queremos agradecer a participación das asociacións de Trasmañón e Cedeira, que si queren falar, decir algunhas palabras, teño o micrófono aquí aberto para ellos. Tamén queremos resaltar que sí, que viñeron algúns políticos, pero terían que haber moitos máis. Queremos agradecer aos que están aquí, que non son nin siquiera de Redondela, de Vigo, que viñeron, pero tiñan que estar todos. Eles son os que tiñan que encabezar a esta reivindicación. Bueno, gracias a todos, e damos por concluída esta movilización. Os